non rouballe tempo a Olga a Lalín, pois aquí non sei como presentala, pero é unha integrante dunha biblioteca escolar, pero para min a súa presenza ten que ver coa familia e como as familias pois tamén van conformando esta biblioteca inclusiva e como Olga loitou para que a súa familia tivese eses contos. E iso é o que nos vai contar. Bueno, a ver, creo que está aquí. Vai ben? Ah, sí. Aí está. Bueno, en primeiro lugar, quero agradecerlle a Bibliotecas Escolares que me dera a oportunidade de estar hoxe aquí e de compartir con vos pois unha perspectiva moi persoal do proceso de educación e de lectura, neste caso, con meu fillo Manuel, que ten trastorno do espectro autista. Entón, chameille a presentación o lector que podo ser, porque eso era algo que parecía imposible, pero que hoxe en día é. O comezo é o diagnóstico. Eu sempre digo que para min o diagnóstico foi unha baixada ao inferno máis alá, porque, bueno, supoño que cada familia e cada persoa o vive dun xeito moi diferente, pero para min foi un proceso de loito, unha experiencia persoal e un shock que tivo un percorrido longo. Entón, un amigo pintor fixo esa lámina, e como podedes ver hai dúas figuras, é un camiño que vai, bueno, pois como moi tortuoso ata ese diagnóstico. É unha montaña de letras que están desordeadas. Entón, tamén ese momento foi pois de convulsión e escribín un pequeno texto que me gustaría compartir con vos e que ten que ver cos sentimentos, coas renuncias e tamén coas expectativas, como nai. Chámase Nostalxia de futuro. Nostalxia do que non vai pasar, dos contos que non te vou ler, das historias que non imos inventar, das mentiras que non me dirás. Nostalxia do teu ollar, das palabras non ditas, das túas mans debuxando, do sorriso a tempo. Nostalxia dos momentos en compartir, dos segredos que non haberá. Nostalxia do que ia ser. Como podedes notar, isto prodúceme certo pudor, porque é algo moi íntimo, pero creo que é moi importante para compartir con todo o profesorado, porque é fundamental que os profesionais estén e acompañen dende a comprensión e o coñecemento do trastorno, do que sexa. Así que a miña presentación pois ten como eixe central primeiro o impacto na familia do diagnóstico. Despois escollín 3 vídeos que teñen que ver co proceso de lectura e a evolución en Manuel. Centrei tamén na coordinación e no traballo en equipo. Bueno, a resposta á nostalxia despois dun período de asimilación e de adaptación a todo isto chámase Alto Alto como unha montaña. Este nome, digamos que, puxo yo Manuel sen sabelo, porque nese primeiro momento no que Manuel foi diagnosticado era un neno non verbal, non daba ningún tipo de feedback, non sabíamos se podería chegar a falar ou que podería chegar a facer. Pero traballando, como dixo a súa terapeuta, pois un día estábamos nun columpio e
por esa época empezáramos xa a traballar cos Chivos Chivones de Editorial Calandraca, a adaptación a pictogramas. Estaba dándolle e díxome alto, alto como unha montaña. El colleu unha frase dun conto e foi unha das primeiras frases que conseguiu decir. Sinceramente, eu pensei nese momento que estaba alucinando ou algo así, cheguei a dubidar de que iso fose posible, pero despois repetiuse, así que os primeiros contos foron para Manuel un apoio para poder expresar e falar. O noso proxecto educativo está baseado nun enfoque específico para nenos con autismo que está dirixido pola terapeuta, por Esther Medraño, que ten en conta o estilo cognitivo, as capacidades, os intereses e as alteracións pois que ten o neno. E tamén está baseado na coordinación entre os axentes educativos, o Centro de Atención Temperá, o colexio e a familia como axente esencial e activo. Digamos que este proxecto non sería posible se cada un dos que formamos parte del tivésemos unha comunicación e unha participación a partes iguais, digamos. Centrei a intervención no proceso de aprender a ler, que, por suposto, é unha carreira de fondo. Actualmente Manuel ten 9 anos e sabe ler. A súa comprensión é limitada, pero pode ler e pode facelo, digamos que dun xeito funcional para él. Entón, vou pasar ao seguinte vídeo. Este sería pois un deses primeiros momentos. É un vídeo que fixen nun momento antes de ir dormir, a ratiña presumida de Calandraca, tamén coa adaptación a pictogramas. E, bueno, a Manuel gustaballe especialmente este conto porque tiña a ratiña un rabo que estaba así moi presente. El ten o interese restringido a súa percepción da realidade a través das liñas, pois fai que el teña un interese por todo o que ten que ver co mundo das liñas, que despois favoreceu o proceso de lectura e demais. Tita presumida. El rabo. El rabo. El rabo. El rabo. Érase una vez una Ratita. que todas las mañanas barría su Casita. y cantaba la barro mi. Casita. Un día que barría encontró Una bolera. ¿qué compraré? Pensó. La ratita. Pues me compraré El rabo. el rabo. ¿Dónde está el lacito? El lacito. Muy bien. Pues me compraré un Lacito. muy. Bonito. Pues me compraré un lacito muy bonito. Bueno, como podedes ver, o seu interese basicamente era a ratiña, donde... Ai, non atopo. Vale, vale. E aquí como sai? Aquí, vale. Aí, vale. Bueno, o seu interese era estaba moi centrado, non? Por suposto, antes de chegar a ese punto da ratiña, había un traballo previo no Centro de Atención Temperá, cos pictogramas, co traballo en mesa, etc., para poder chegar aí. Aí xa estábamos avanzados. Escollín este outro exemplo de Carrapuchiña Vermella. Neste caso,
Carrapuchiña viaxou dende a casa, o centro de atención temperá, o colexio, fixémolo do seguinte xeito. Eu pensei que podía adaptar o conto traballando os códigos de conducta que se traballan con Manuel no centro de atención temperá. Entón, para el, o camiño vermello é o camiño da conducta, cando se porta mal, e o camiño azul é o camiño do bo comportamento. Entón, tiven unha primeira idea de adaptar Carrapuchiña nesas 10 frases para que fose accesible para el. A terapeuta adaptou esas frases e fixo un conto pois co seu código. Teño por aquí. Non o subín. Bueno, nun primeiro momento era despegable para que el poidese collelo e manipulalo. Entón, digamos que a idea partiu da casa, no centro de atención temperá fixeron o conto, Esther fixo o conto, aquí tedes a imaxe. Na casa traballámolo, aínda que sempre partimos dun primeiro traballo no centro de atención temperá. El lobo va por el camino rojo. El lobo come a la abuelita. La abuela llora. Caperucita llora. Como vedes, todo é moi sintético, unha información moi directa, moi clara. Llega el cazador. El cazador le riñe al lobo. Mal. Pero riñe al lobo. Mal. No se come a la abuelita. Está fatal. Bueno, abuela. aí está. Como podedes ver, o camiño vermello é un interese tamén. Gústalle cando as cousas se poñen difíciles. Entón, como coordinamos este traballo? Pois o conto viaxa dende o centro de atención temperá ao colexio, compartimos sempre todos os materiais. No colexio, como podedes ver na imaxe, están traballando o conto, pero tamén están traballando unha anticipación para unha representación teatral. Entón, digamos que se pecha todo o ciclo traballando co mesmo conto. Foi outra oportunidade de traballar en equipo. Casualmente, o vídeo da ratiña presumida mirou no María José Ferrada, que é unha escritora chilena, e interesouse polo caso. Entón, quixo facer un libro que tivese como protagonista a Manuel e que partise do seu interese especial, que son as liñas. Finalmente, ese libro foi publicado en Chile. Nos temos un par de exemplares e traballamos con el, aproveitando que a Manuel lle gusta ser protagonista, pois traballamos con el. Primeiro probouse no centro de atención temperá, traballouse con el a lectura, despois o libro viaxou ao cole, e no cole adaptaron, pero ademais
de adaptar o libro, aproveitaron o conto para facer unha actividade en clase de concienciación, digamos. Traballaron cos compañeiros, aproveitaron para explicar, bueno, pois o que xa sabían os nenos, pero co conto de fondo. Ben, estos son 2 exemplos que escollín, e esta é unha selección dos contos que traballamos. Digamos que os primeiros contos cos que traballamos con Manuel, porque probablemente Manuel non sabía interpretar cando era moi neno, non? Os nenos naturalmente collen un conto, saben para que é, pero a Manuel houbo que facer que se interesase polo conto. Entón, os primeiros facíanse con el como protagonista, con fotos, os facía Esther. Nun deles que lle chamaba a atención porque tiña un can, colleu as fotos da familia de papá e de mamá e colleu e puxolle as nosas caras ás persoaxes principales do conto. Entón, foi unha maneira de achegar a Manuel ao mundo dos contos. Despois escollemos tamén, fomos escollendo os das editoriais, os que xa están adaptados da colección Macaquiños, Cepe, os Bolechas, os que xa coñecedes. E, digamos que nesta evolución de adaptar contos, bueno, pois tamén collemos os que están publicados, facemos unha selección e adaptamos o contido. Temos este de Editorial Calandraca que se chama Un gran sueño, nos mesmos adaptamos o contido con pictogramas, pero tamén intentamos facer que o contido sexa accesible para el, así que tamén traballamos os textos doutro xeito, digamos que dun xeito máis descriptivo. Ese sería un primer momento. Garabanciño tamén foi un conto que traballamos con Manuel. Fixemos actividades nas que adaptábamos o contido, pois, por exemplo, a mamá estaba preparando sopa de cor laranxa, que é a que lle gusta a Manuel, e adaptábamos dese xeito o contido. Digamos que é unha adaptación para poder chegar ao conto máis adiante, se é posible tamén. Na seguinte imaxe hai un conto que se chama Amigos, del Zorro Rojo. Ese conto xa digamos que se adaptou en contido co tamaño das letras, con códigos de cor, etc. É dicir, aproveitamos o que hai no mercado, pero cunha adaptación para que Manuel poida chegar a entender e a disfrutar do conto. Despois traballamos os contos individualizados, que se poden centrar basicamente nun interese especial. Os intereses especiais nos nenos con autismo están predeterminados, non? Entón, a Manuel gustanlle os medios de transporte, pero tamén lle gustan os monstruos ou os animais, pero algúns moi específicos. Entón, 2 exemplos que temos, un é o conto de Garaxes e outro é o conto de Avión e Avioneta. Son os primeiros que se traballaron. Ás veces traballamos a partir dunha situación moi específica, digamos que observamos a conducta do neno, anotamos, eu trasladolle esa información á terapeuta, imos traballando un conto facendo, ela fai, digamos, o conto adaptado para que o neno poida despois levar á casa e ao colexio. No colexio sempre teñen unha copia de todos aqueles contos cos que imos traballando. Hai outros contos que teñen que, por exemplo, que queremos traballar algo específico relacionado coa conducta. Un deles é conto de ascensor, porque houve unha época na que Manuel se metía solo nos ascensores e claro, podía ser perigoso, así que recollemos esa situación, eu pasei á terapeuta, ela, bueno, pois traballamos en conxunto, eso finalmente viaxou ao cole e favoreceu que actualmente Manuel poida ler. Como podedes ver aí, pois hai unha serie de
pautas que sempre temos moi claras, como observar, rexistrar, establecer o obxectivo de aprendizaxe. Como vos dicía, ás veces o que queremos é que el se poida recrear no seu interés especial, outras veces o que buscamos é unha modificación da conducta. Adaptamos e simplificamos, por suposto, e finalmente tradúcese a imaxes. Como podedes ver, este aprendizaxe trasládase a todos os contextos posibles. Nese caso, Manuel está na biblioteca escolar do CEP Santa Mariña, do seu cole, pero tamén últimamente podemos ir á biblioteca municipal, que xa o facíamos, pero agora, gracias ao traballo coa asociación e demais, teñen tamén contos con pictogramas. Entón, aínda que ás veces esa visita é como moi curta, isto é un traballo de fondo, trátase de que a biblioteca municipal tamén sexa un recurso para nós, para el, para que poida estar e disfrutar. Aquí teño 2 vídeos e xa con isto vou a rematar. Un é, Cuento de ascensor, que foi tamén, digamos que, o paso anterior a Donde viven los monstruos. É un conto case sen texto, digamos que el leía o conto sen letra. Cuento del ascensor. Primera historia de terror. Manuel va al ascensor. Se mira en el espejo. El ascensor se cierra. Va aquí arriba, solito. Manuel dice, ¡Manuel! ¡Ah! Manuel dice, ¡socorro! ¡Ayuda! Manuel se queda cerrado. Manuel va al ascensor y con mamá, con papá y con la abuela bien por camino azul. Manuel va al ascensor, solito va por el camino rojo. El cuento del ascensor. Este conto serviu para modificar, para facer esa modificación de conducta. Aquí teño, como podedes ver, esta é a copia do cole, que xa está feita a polvo. Cuento de ascensor ten tamén unha segunda parte. É dicir, isto ás veces podese prolongar en función do interese do propio neno. Isto pecho aquí, que non me aclaro. Sí. Vou para atrás. Aquí. Aí estamos. Vale. Este sería unha adaptación de Donde viven los monstruos. Digamos que as adaptacións que facemos, ou que, esta fixo a Esther, incluso nos tamaños, para que lle sexa fácil pasar, manipular, e a adaptación para que el poida chegar despois a este. Entón, vou a poñer o comezo para que vexades. De lobo y fue por el camino rojo. Rompió la pared y asustó al perro. Mamá le dijo, eres malo como un monstruo. Mas contestó, te voy a comer. Mamá se enfadó. Te vas a la cama sin cenar, castigado. Entonces más imaginó que en su habitación
Vale. Este é o momento no que pasa da adaptación ao conto. ¿A dónde viven los monstruos? ¿A dónde viven los monstruos? La noche de más se puso su traje de lobo y se dedicó a hacer travesuras de una ¡está rompiendo la pared! Y dibujó un monstruo. Y de otra. ¿Dibujó? Mamá. ¿Qué? Dibujó un monstruo. ¡Sí! ¡Qué feo! Usted asusta algo. Asusta algo, pobrecito. Su madre o llamó monstruo más. Bueno, e aí acaba o vídeo, porque nese momento, como podedes ver, xa se estaba cansando, non era capaz porque xa tiña minúsculas, o contido era máis complicado, seguro que non entendía os verbos que dedicou, travesuras, non o podía comprender. Por iso é fundamental facer esas adaptacións para que el poida chegar a isto. Bueno, como nos coordinamos? De moitos xeitos. Por suposto, do xeito tradicional, pero tamén aproveitamos as oportunidades que nos dan as novas tecnoloxías. Nos escollemos ter un grupo pechado en Facebook. Eu sei que isto é delicado porque traballar en equipo requiere da confianza, da prudencia e do traballo de todos. Entón, bueno, incluir aí as familias, eu entendo que pode ser delicado se non se está moi seguro do que se vai a facer, pero sí que debería haber un xeito de que toda a información que sexa relevante poida chegar. Por outro lado, compartimos en Pictoaplicaciones, compartimos unha conta cos pictogramas que usamos, pois temos as fotos da familia. Esta en concreto era unha adaptación que lle fixemos, unha anticipación que lle fixemos para ir a ver un contacontos, o de Garabanciño. Pois eses pictos son os mesmos para todos, para que o lobo dos tres porquiños sexa o mesmo no colexio, no centro de atención temperá e na casa, porque ao mellor outro lobo non lle gusta. Ten que ser a imaxe do lobo que a él lle gusta. Entón, por iso é tan importante compartir a información. Co cole tamén, pois compartimos, bueno, isto é traballo que fai o cole directamente, a titora Beatriz López, coa axenda diaria, o caderno da asamblea e a axenda semanal. Esas digamos que esos tres cadernos chegan a casa, eu completos, a axenda diaria é unha información que, ademais da que poidamos ter por outras vías, pois danos aspectos relevantes da vida, do que pasa no cole. Non é algo que cubramos todos os días con moito detalle. Ás veces hai épocas que non é tan necesario, pero outras sí que é moi útil. O caderno da asamblea é un caderno que usamos para compartir información tamén neste caso. Manuel estaba lendo pois o conto dos tres osiños e claro, pola noite quixo que lle puxera as tres cuncas de grande, mediana e pequena. Entón esta é unha información que levou ao cole e que puido compartir cos seus compañeiros. A axenda semanal tamén é importante, non teño aquí unha foto, pero bueno, sería unha todos os días da semana coa información que
relevante, aí sí que vai toda en pictogramas para que el saiba o que vai a suceder, e así nos o compartimos co cole. Tamén incluímos todas as actividades que teñen que ver e lle damos un lugar a todas aquelas que teñen que ver coa lectura, un conto, a biblioteca, e intentamos que se faga de xeito constante para que o integre nas súas rutinas. Eu creo que vou a acabar aquí xa. Acabei. Pues nada. Pois, grazas, Olga, por esta aportación. Olga sí que non vai estar despois na sesión de 7 a 8, entonces, se algún de vos quere facerlle algunha consulta ou así, pois pode facelo pois agora na hora da comida, que temos aí 2 horiñas para poder conversar. Vale. Unha cousa que me... Sí. Non acabei. Unha cousa que me gustaría dicir é que este conto que está ali, digamos que nos lle pedimos perdón aos autores sempre antes de adaptar un libro, porque, claro, facemos o que necesita Manuel. Entón, os libros deixan de ser iso no que non se pode facer nada para ser cousas nas que se pode traballar. Entón, eu pensaba se sería posible o mellor que as bibliotecas escolares valoren a posibilidade de ter libros non que sexan dun neno, non? Pero o mellor cando hai algo moi específico que esa necesidade se valore para poder traballar con ese libro nese sentido, porque, por exemplo, nós temos a sorte de traballar en equipo, todas aquelas necesidades e aquelas lecturas que son nese momento as que lle gustan a Manuel son as que se traballan. Entón, creo que iso sería importante para que unha biblioteca puidese dar o servizo a todos os nenos, que os libros se valoren tamén coas posibles adaptacións. E nada máis agora, sí que xa. Vale, grazas. Bueno, imos, entón, temos estas 2 horiñas. A comida vais a servir aí ao lado da cafetería, vale? Grazas. As 4 imos ao Obradoiro, vale? De Miguel Horta.